Boa noite, ou boa tarde e noite. Imos a comezar este pleno ordinario do 24 de abril. Primeiro punto do día. Parte resolutiva, expediente 211-2024, modificación de créditos. Bueno, presentouse a liquidación no mes de xaneiro. Hubo un período de... temos unha data para a revisión da liquidación que presenta o Concello respecto ao ano 2023. Na liquidación constatouse que o Concello ten 0 euros de deuda e tiña un remanente de 1.069.000 euros. Digo isto porque un dos decretos que estaban a disposición das portavoces do Partido Socialista e do Partido Popular é dar conta da liquidación. Ben, deronos data para a revisión de liquidación e a partir de aí pasamos ao punto de recoñecemento extrajudicial de créditos e modificación de créditos. O primeiro punto, o expediente 211-2024, como dixen antes, de modificación de crédito, xira en torno a gastos que quedaron sin pagar no ano 2023 e que, como todos os anos, temos que traer a pleno para aprobar en pleno e poder efectuar o pago de facturas. Bueno, hai distintos conceptos nas facturas, facturas de luz, gastos varios, son cantidades, todas elas por abaixo de 5.000 euros, no que é o recoñecemento extrajudicial de crédito. A outra parte, a modificación de créditos, témola que facer por 257.000 euros, 94.000 euros correspondería a recoñecemento extrajudicial de crédito e o restante son facturas de proxectos que ou ben proxectos vinculados a subvencións, véxase Fondo de Compensación Medioambiental, que por un tema de plazos e de procedimento da Xunta de Galicia fai que o Concello teña que asumir parte do pago desas facturas que traemos aquí. Son as facturas referidas á empresa Ondigo de obras feitas no colexio. Temos outra factura que tamén é elevada, de 40 e pico mil euros, de Carcerlo, que ven dun proxecto de remanentes, no seu momento, debido ás chuvias, pediuse unha prórroga. Este pago desta factura retrasouse a súa presentación no tempo e foi presentada a metade do ano 2023. Non existía crédito, temos que facer un recoñecemento, unha modificación de crédito para poder pagar esta factura. Ben, estas dúas cuestións, tanto o punto 1 como o punto 2, modificación de créditos como recoñecemento extrajudicial de crédito, foron levados á comisión informativa que tivemos a semana pasada e, se traen a pleno porque hai que pagar estas facturas. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo ao respecto. Boa noite. Despois de estudiar o listado das facturas, revisouse e hai facturas do ano 21, 22 e 23. Creemos que non deberíamos estar pagando a estas alturas esas facturas, xa tiñan que estar pagadas moito antes. Non esperar 3 anos para pagar a xente que realizou traballos ou trouxo material a este Concello. Tamén se van pagar obras, como ben dixaches antes, do arranxo do centro de saúde, do colexio, que pertencían ao Fondo de Compensación Ambiental.
serían subvencionadas ao 100% pola Xunta de Galicia, pero pola mala realización e mala xestión do noso Concello, pois perdemos esas subvencións e vamos ter que pagalas o resto dos murenses. Entón, nós non estamos en contra de que esa xente cobre, pero vamos poñer unha condición. Que se retire dese listado de facturas o pago do inventario do Concello, que ascende a uns casi 6.000 euros. Si se retira, en outro pleno se volven a levar, daremoslle pa diante para que esa xente cobre. Mentre non se retire esa factura, nós non apoiaremos o pago. Ben, as facturas que se traen a pleno son as que constan no expediente. É certo que hai 3 facturas do ano 2021 de Repsol, Gas Natural e a tienda de Ferreira. Repsol son 72,49 euros, Gas Natural 399,70 euros e la tienda de Ferreira 160,94. Estas facturas foron facturas mal presentadas e que dende intervención, dende contabilidade, se deu orde de que había que modificar os datos destas facturas e é o motivo polo que están aquí. Dixen antes que o Concello ten 0 euros de deuda e ten superávit. É dicir, o ano pasado, con todos os impedimentos e todos os atrancos que nos puxeron, o Concello a finais de ano tivo un remanente de 1.069.000 euros. Ten as contas saneadas e o procedimento co persoal que ten o Concello leva estas cuestións. Non é unha excepción, eu estuve mirando estes días porque imaginaba que probablemente vostedes me dirían que é un tema de mala xestión. Bueno, teño expedientes aquí do Concello de Mondoñedo semellantes a este, do Concello das Pontes, cantidades superiores, cantidades superiores. Entón, eu creo que dende os... quero recoñecelo, non? É dicir, hai que resaltar o traballo que se fai dende Secretaría de Intervención, dende Contabilidade, calquer traballador do Concello. Somos un Concello con 4 traballadores funcionarios e estamos gestionando, o miraba antes coa Secretaria, 3,5 millóns de euros en este Concello. Que traigamos esta cantidade a recoñecemento extrajudicial de crédito, seguindo todos os procedementos, informes, reserva de crédito. Bueno, me parece que é un traballo, diría eu, excelente. Vostedes están na súa labor e poden votar o que consideren. A factura do inventario municipal é unha factura que xa foi recoñecida o ano pasado e que temos que pagala. Entón, non se vai a retirar ningunha factura a ese respecto. Jenny, non sei se queres comentar algo. O problema que eu lle vexo non é que a xente a que se lle contratan os labores e os traballos non teña que cobrar. É normal que se lles contratan os traballos cobren por eses traballos. O problema que nos atopamos é que se recurre a estes mecanismos de forma habitual pola parte do Concello, cando se supón que é un procedimento que se debe utilizar de forma excepcional. A min dame igual o que pasa no Concello de Mondoñedo, no das Pontes e noutros da contorna. A min impórtame o que pasa no Concello de Muras. E vemos, eu, polo menos, no listado de facturas, que é recurrente que se pague a empresas que tiñan que ter un contrato por medio dunha licitación. De feito, no informe de intervención e de secretaría pon que estes gastos están feitos... Un segundo que vou decir tal cual. Bueno, aquí. Son gastos para os que o Concello non ten competencias, como subvencións encubertas e gastos comprometidos en expedientes administrativos. Estánse facendo pagos de contratacións que fan vostedes por decreto, que despois quere que nosotros lle demos o beneplácito ahora para facer eses pagos. Se vostede fai eses contratos por decreto, pois faiga os pagos por decreto. Non pida ahora que nosotros lle veñamos
aprobar eses pagos, cando está cerrado ao diálogo, está cerrado a dar información do que quere contratar, e agora o que quere é que lle digamos que sí a estes pagos. Volvo a repetir, hai facturas de empresas, como por exemplo os servicios dos concellos galegos, que son os da recollida da basura, que deberían ter un contrato por medio dunha licitación. Hai servicios continuados dunha empresa para maños de electricidade, que debería ser tamén por licitación. Hai subvencións encubertas, creo, que vai nese sentido, pois, por exemplo, colaboracións que se fan con asociacións, como, por exemplo, se fixo agora coa Club Ciclista BTT de San Simón, que se lle dá 1.500 euros nesa colaboración, cando as asociacións de Muras levan 2 anos sin percibir ningunha axuda por parte do Concello. Entón, eu creo que vostede, se ten unhas partidas presupuestarias nas que ten que meter eses gastos, pois debería tirar por aí. Non, porque agora nosotros, como unha medida excepcional, como pon a lei, llevamos aprobado todo o que vostede quere a base de contratación por decreto, porque non nos consulta nada, absolutamente nada do que vostedes queredes tratar ou consensuar ou facer. Entonces, se non contades con nosotros para organizar nada, non contes con nosotros para que che paguemos agora as facturas do que tú contratas. Porque, volvo a dicir, non é por un capricho, esa xente ten que cobrar, pero se tú contratas eso, pois, sen tú, o que lles faz o pago das facturas. Ben, creo que dende o ano 2008, vostede non estaba aquí, imagino que o descoñece, existen varias providencias, se non corríxame, secretaria, na cal se lle indica que contratos como a recollida do lixo, que está caducado, pero existe un contrato, mantemento de electricidade está caducado, pero existe un contrato, prestan servicios no Concello, servicios básicos, e que hai que pagar as facturas, hasta que se saque a licitación. Ben, para ir aclarando, fala de subvencións encubertas, ben, coa BTT ou co equipo ciclista da Terra Chá existe unha colaboración xa dende fai bastantes anos que na ruta que fan de BTT sempre nos mencionan a nós, veñen ao Concello de Muras, fan promoción de Muras, e esa colaboración seguimos manténdoa no tempo. Creo que 1.500 euros, non podemos decir que se van os cartos do Concello. Non lle compro que as asociacións de Muras non recibiren subvencións do Concello o ano pasado. Creo que a AMPA recibiu unha subvención, a TILA recibiu outra subvención e incluso axudas de outro tipo, porque se nos poñemos a falar, bien, isto de subvencións encubertas, hombre, eu creo... Nombres así, non... Vostede fala aquí como si houbera algo que ocultar, e eu creo que en este Concello, dende o ano 2015, non temos nada que ocultar. E se temos algo que ocultar, xa que vostede está dicindo que se oculta, que non sei que, bueno, pois digo aquí, están grabando o pleno, teremos unha explicación para ese tipo de cuestións, digo eu. Entón, se vostede non quere que se paguen as facturas, pois vote en contra, abstéñase, ou faga o que considere, pero non veña aquí a mentir. Os contratos, cando nós chegamos a este Concello, o do lixo xa estaba caducado e o da electricidade xa estaba caducado. E o seguimos mantendo. Pois se temos que volver a sacar a licitación, digo yo, porque o mellor descoñece o funcionamento da administración, se o temos que volver a sacar a licitación, os precios van a aumentar moito e o mellor o Concello non pode facer fronte a esos gastos, por exemplo, na recollida do lixo. Entón, eu casi prefiro que manteñamos estas tarifas
E non creo que aos veciños lles guste que lles aumentemos o recibo do lixo ou as tarifas da auga, non. Entón, bueno, un pouco por poñer as cousas no seu sitio. O dito, o recoñecemento de crédito, a modificación de crédito que hoxe se trae aquí, é un procedimento normal que se trae todos os anos. Cando falo de outros concellos, falan vostedes como se isto fose unha excepción, e non. É unha ferramenta que está a disposición dos concellos, que se trae a pleno para darlle transparencia, que se lles ensina a vostedes para darlle transparencia, e que, bueno, que é o pleno quen ten que aprobar. Imos a votar expediente 211-2024, modificación de créditos, A proposta é a seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario financiado con cargo ao remanente líquido de tesourería resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co seguinte resumo tabo anexa. Esta modificación financiase con cargo ao remanente líquido de tesourería nos seguintes termos: capítulo 8, artigo 7, concepto 000, descripción remanente líquido de tesourería en euros 259.349,87. Segundo, expor este expediente ao público mediante publicación no Boletín Oficial da Provincia por 15 días, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez se xa aprobado definitivamente, aprobar, recoñecer e proceder ao pago de todos e cada un dos gastos afectados por esta modificación orzamentaria, e que son os seguintes, dando a traslado a intervención en Secretaría para que o eleven o efecto. Bueno, existe un listado de facturas a pagar. Ben, votos a favor de aprobar esta modificación de créditos. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 3 votos en contra. 4 votos en contra. 3 votos a favor, 4 votos en contra. Non prospera. Ben. Punto 2. Expediente 210-2024. Recoñecemento extrajudicial de créditos. Considerando a existencia de obrigas económicas pendentes de pago e imputación orzamentaria, xa non podemos facer este recoñecemento se non temos crédito. Ben, ten que quedar encima da mesa o seguinte punto: expediente 210-2024, recoñecemento extrajudicial de crédito. Ben, imos a deixalo aquí. Sí, imos a deixalo aquí. Tienes que dar cuenta de las resoluciones de alcaldía y luego se preguntas. Moi ben. As resolucións de alcaldía están a disposición tanto da portavoz do Partido Socialista como do Partido Popular. E as resolucións de alcaldía, e robos e preguntas, non había robos e preguntas que me consten. Non sei se tedes algo sin contestar. De palabra, sí, unha cousa. Que pedimos, por parte do Partido Popular, que o Concello se faga cargo da limpeza dos cementerios parroquiais do Burgo e máis de Muras, porque ahora mismo non hai nadie que se encargue dese traballo. Creo que é unha cousa de todos os veciños e que queremos ir visitar os nosos familiares neses cemiterios e queremos que estén en bon estado. Xa que se fai en outros, ou fíxose algunha ocasión en outros cemiterios parroquiales de outras parroquias, pois creo que Muras e o grupo tamén merecen estar ben atendidos. Nada máis. Bueno, o Concello de Muras ten un cemiterio que se encarga o
o Concello da súa limpeza. A respecto dos cemiterios parroquiais, corresponde á Iglesia, e estamos en contacto coa Iglesia para ver de chegar algún tipo de... hubo veciños ou veciñas que no seu momento nos trasladaron esa necesidade e estamos intentando ver a maneira de encaixar isto, xa que son propiedades privadas, de encaixar isto e poder atopar algún mecanismo de colaboración para poder levar isto adiante. Vale, de todos os xeitos, agora que me fai unha pregunta, tamén quería comentar aquí a respecto das sacas de madeira. Estuve porque me chamaron veciños en algúns lugares. Hai unha ordenanza no Concello de Muras na que están obrigados todos os madeireiros ou maderistas de solicitar autorización no Concello para a saca de madeira. Hai camiños, o que sube de Vidille, que aquí a portavoz do Partido Popular sempre se queixaba que estaba en moi mal estado, agora está peor. E a empresa que sacou madeira aí non me consta que se pedise autorización no Concello para esa saca de madeira, nin fixera o depósito de fianza para os danos, as incidencias que puideran ocasionar estas sacas de madeira. E volvendo atrás, a respecto do tema da modificación de créditos, creo que é importante poñer en riba da mesa que se hai un acordo aquí entre o Partido Popular e o Partido Socialista, visto lo visto, hai empresarios que están esperando polo pago de facturas, non sei a que vimos a facer aquí. É dicir, estamos en minoría desde o 17 de junio, creo. Entón, presenten unha alternativa e gobernen, pero non entorpezan a labor de goberno da xente que estamos aquí, día sí, día tamén, intentando facer cousas ou levar adiante cousas polo ben común, polo ben dos veciños, é dicir, para vir entorpecer e botar para atrás traballo que se ten feito e que non ten sentido. Non sei, quería facer esta reflexión porque non entendo, todos os anos se aprobaron aquí modificacións de crédito. Entón, dígame, Eugenio. Por alusións personais. O que acabas de decir da madeira, iso vai atacándome directamente á miña persoa. O primeiro que tens que facer como alcalde e para atacarme, tens que informarte de quen é os donos desas fincas. Podes ver as miñas vacas nesas fincas, pero esas fincas son arrendadas. Podelas ver, si, uso a seu, pero eu non me estou beneficiando económicamente desa venta de madeira. Entón, tú sabrás a quen tens que chamar a atención. A mí non. Eu teño un arrendamento con esa xente. E sí, estáme perxudicando a min, porque me derribaron cierres, fastidiaronme pasto, que teño as vacas bastante mermadas porque non hai pasto, por culpa da maquinaria. E non é culpa miña, que non me estou lucrando. Eu creo que non fixe ninguna referencia a vostede. Pero vostede mírame como dicindo, está facendo unha ilegalidade sin ser as fincas miñas. Entón, vostede infórmese primeiro de quen é as fincas. Teño as arrendadas, pero non son miñas, ni me estou lucrando por esa venta desa madeira. A min sallo perxudicada, tanto nos camiños como nas estradas, como no acceso á miña vivenda, o mismo. E, por certo, tamén, como tema personal, e como alcalde do noso Concello, levo sufrindo cortes de luz dende casi fai un mes, porque están cambiando o tendido eléctrico. Sí, é necesario, que é un tendido obsoleto, e que tiña eu perdas de luz continuamente, e os meus electrodomésticos estropeábanse tamén continuamente. Pero tamén dentro do Concello podían avisar deses cortes de luz que estamos sufrindo toda a xente desa zona. Por desgracia, está moi despoboada, pero os que vivimos ali pasamos sin luz desde as 8 da mañá hasta as 5 da tarde, que volveu onte á tarde. Entón, nin poido cociñar, nin poido encender unha luz, nin poido nada durante toda a mañá e metade da tarde. Entón, dentro do Concello,
Si xestionara ben, creo que se teria que poñer vostede en contacto con nós e dicir, a partir desta fecha hasta esta data, vamos cortar a luz, que os operamos os poucos que vivimos na zona. Iso xa teria que miralo. E despois, tamén, xa tema político, estamos na oposición, facemos oposición. Creo que vostede, mentre estuvo na oposición, non apoiou absolutamente nada dos proxectos do anterior mandatario. Entón, non me veña dicindo ahora que teño que levantar a mão por a súa orde. Eu vou levantar a mão o que vexa eu beneficioso ou importante para os meus veciños. Pero eu pagar facturas que debe dende fai moito tempo e esa factura que é para beneficiar a alguén das súas siglas non vou pagar. Iso teño moi claro. E xa pagou outras dúas que sumaban un total de casi 18.000 euros. Entón, de aquí todos somos malos menos vostede. Pero conta a verdad e diga a verdad. E non me veña acusando de cousas como a corta de madeira ou outras cousas, que non son miñas. Oxalá, se fosen miñas, faría ben as cousas, pero non son. Así que non me veña botando a culpa de que me estou lucrando e facendo todo ao revés en contra do Concello. Ben, na carretera de Ixoa, desde a súa casa, desde a altura de Bedille hasta cerca da balsa, hai varias quitas de madeira, varias sacas de madeira, estou falando, para os veciños e as veciñas, e trasladándoles unha información que creo que é importante, porque logo, xente como vostede, ven aquí e queixase dos camiños están mal. O que estou dicindo é, hai unha ordenanza municipal que se aprobou aquí, se aprobou con este alcalde, na cal as empresas madeireiras teñen que facer un depósito. Eu non mencionei se se deu por aludida, é un asunto seu. Bueno, pois se se deu por aludida, pois ten un problema, pero eu non estou mencionando a ninguén. Entón, as empresas madeireiras que veñan a Muras para usar as vías municipais teñen que pedir a autorización e facer un depósito de 3.000 euros de fianza. Ben, isto por un lado. O tema da luz. Creo que en Bedille, vostede, en varios anos atrás, trasladoume por activa e por pasiva que tiñan moi mala calidade da luz. Falamos con Viesgo. E Viesgo comprometeuse, como fixo coa zona do Viveiró, como fixo coa zona do Pico Verde, en cambiar os postes de madeira polos postes de cemento. Foi unha obra que creo que tiveron este ano. Creo que sí, non? Ben, as queixas do alcalde de Muras creo que chegaron a bo porto e os veciños de Irixoa se cambióselles a instalación eléctrica para dar acceso ás súas casas. A maiores diso, hai outra empresa que están recubrindo os cables de media tensión con un sistema para evitar que os paxaros morran electrocutados cando tocan esos cables. Eso non é algo que me compete a min, nin sei cando se cortan os cables, cando se corta a luz, nin cando non. Sei que existe ese problema e o mismo problema era co repetidor. Se eu teño a información, trasladaría esa información aos veciños, pero eu non teño acceso a esa información, nin se puxeron en contacto conmigo. Eu creo que eso non ten nada que ver con boa gestión, mala gestión. A boa gestión é que tiñan unhas instalacións de luz en postes de madeira e agora teñen instalación de luz en postes de cemento, donde vai a ter unha calidade no acceso ao sistema eléctrico que non tiña hasta este momento. Entón, bueno, eu creo que as cousas hai que poñelas no seu sitio. E cando se refire ás facturas de xente próxima, xente lonxana neste Concello, pasan por este Concello 3.000 facturas a finais de ano. Ben, xa din as explicacións que din ao principio, que no ano 21, no ano 22, esas tres facturas que decía vostede, foron mal presentadas. E aquí seguimos o procedimento e o que nos dice o criterio de intervención. Se estaban mal presentadas, hai que volver a presentarlas. Por eso aparecen con esa data. Vale? E respecto a esa factura de que dice que esa xente fixo un inventario municipal aquí no Concello. Ten un contrato asinado co Concello, un contrato menor. Se nós non lle pagamos esa factura, nos van a denunciar, nos van a levar ao xuzgado e vamos a ter que pagar a factura máis as costas que nos impoña o xuiz e incluso unha multa. Bueno, se vostede entende que eso é boa xestión, é o que temos, é el nivel. O mismo co resto das facturas das empresas que hai aquí. Hai cerca de 200 facturas de gas natural.
que suman, creo que 11.000 euros, que son 2 meses de novembro e decembro. Esas facturas, Gas Natural chegará un momento en que nos vai a decir é un servicio básico, un servicio principal para os veciños. Se nos non pagamos esas facturas, nos va a decir, teñen unha deuda co Concello de Muras, imos a cortar o suministro hasta que se paguen as facturas. Se vostede entende que eso é boa gestión, bueno, pode entender. Hai facturas aquí de devolución de avais, de empresas que fixeron traballos aquí no Concello, na partida onde iban esos avais non había diñeiro e hai que facer unha modificación, meter diñeiro para poder pagar devolver ese aval. Se vostede considera que a devolución dese aval vai contra algo e que non, con que non por fastidiar ao alcalde, ao equipo de goberno, explíqueme, porque hai cousas que non entendo. Isto vou a ter que traer dentro de 2 meses ou de 3 meses aquí a pleno e que van estar na mesma postura. Vamos a tardar 3 meses en pagar as facturas. Me vai a dicir que é culpa do alcalde que non as quere pagar. O alcalde págaas. O que pasa que non hai crédito. Se non lease os expedientes e vexa porque non se pagan as facturas. As facturas de Ondigo, do colexio, que temos que pagar casi 100.000 euros porque os plazos da Xunta non nos permiten executar fora do 15 de novembro. Esas facturas que llevamos a decir a Ondigo que non llas pagamos. Esperamos que nos leve o xuzgado, porque probablemente por unha factura de 100.000 euros nos veña unha multa máis grande. Non sei, digo yo para que o pense e o reflexione. Xa estamos acostumados a ir a todo ao xulgado, así que máis dá? Se é o típico en vostede, todo acaba no xulgado. Así que máis dá un pouco. Pero acabamos no xulgado, voulle matizar as palabras, acabamos no xulgado porque defendo o ben común e o ben de todos. Non se equivoque, defendo o ben de todos, o ben común. Resulta que a maior parte dos pleitos pérdelos. Bueno, perdemos algúns e outros ganámolos. Perdemos algúns e outros ganámolos. Jenny, non sei se queres comentar algo. Sí, non se pon en duda que se tiñan que pagar as facturas, pero tú ben acabas de decir que son facturas recurrentes que se supón que ten que haber partidas para elas. Non hai presupuestos. O ano pasado estuveche chorando durante todo o ano de que tiñas os presupostos bloqueados por culpa da oposición e que non che deixábamos traballar. Onde están os presupostos deste ano? Estamos en abril. Por que non te sentas con nosotros a falar de todas estas cousas? Porque non estamos falando só de facturas de gas natural ou das obras do colexio. Esas pódense pagar. Cal é o problema? Se levantamos agora a man, van esas e máis van as que tú contratache porque quixeches. Que as que non contas para nada coa oposición. E tú ben dixeches que estabas en minoría. Se queres sacar as cousas para diante e que estas cousas se aproben en pleno, xúntate con nosotros antes e dinos o que queres facer. Porque eu creo que o que non estás entendendo que estás en minoría eres ti, non nosotros. Eres ti o que non entendes de que estás en minoría. E que se queres aprobar algo, tens que contar con nosotros. Que haxa un acordo entre o PP e o PSOE. Non hai un acordo entre o PP e o PSOE. Se houbera, xa non estaba usted aí sentado. Ben, o sabe. Pero non o hai. Claro, pois sería bo que o fixeran público. Pero que lle pasa a vostede? Que sigue sin entender que está en minoría. O que non entra este alcalde en chantaxes. Iso é o que fai este alcalde. Non, vostede provoca os chantaxes. Está dicindo... Acusa de mentir. Está dicindo que non nos sentamos, e eu creo que o venres pasado sentámonos nunha comisión. E foron á comisión e non dixeron nada. Nada, nin se preocuparon, nin dixeron que facturas son as que vamos a pagar, cales non, por qué, non dixeron nada. Por qué? Pois explíquemo vostede, por qué? Que dixo vostede na comisión informativa? Vamos levar estes 2 puntos. Algo que dicir, votades e levamos estes 2 puntos ao pleno. Nada máis. Bueno, e non teñen acceso a un expediente. Eso é unha comisión informativa. Non teñen acceso a un expediente. Eu pregúntome. Sabe ler e ten un acceso a un expediente. Léase a documentación e cando vaya á comisión informativa... Non vou entrar a contestarlle. Xa está. Vostede está quedando como ten que quedar. Eu non vou entrar en debate con vostede. Chámame mentirosa,
Cando digo o tema Non da ten acceso ao asociación... expediente. Non ten acceso ao expediente. Como todos os concelleiros. E que me dice con eso? Bueno, pois ten aí a información. Vostede cando fai un contrato ou fai un convenio con unha asociación, como ven nun decreto seu, ou cando fai un proxecto, como ven nun decreto seu, para a rehabilitación da Casa de Rouco, que o proxecto costa 836.000 euros, consultou con alguén? Eso. Consultouno con alguén? Eu creo... Dentro dos decretos da alcaldía hai un proxecto no que el pon que a rehabilitación da Casa de Rouco nese proxecto costa 836.000 euros. Cando o vimos nós? Cando vemos os decretos? Vostede sentouse a falar con nosotros se nosotros podíamos aportar algo ou estábamos de acordo con ese proxecto. É un exemplo de todas as cousas que está dicindo. Este exemplo en concreto voulle aclarar, perdóname, voucho aclarar, Jenny. O proxecto da Casa de Rouco é un proxecto que ven do mandato anterior. Co seu compañeiro Mario Rouco, que estaba aquí, o equipo de goberno acordou que íamos a presentarnos a unha subvención, fondos, transición xusta, e nos presentamos, se presentou ese proxecto para facer un coworking na Casa de Rouco. E agora, hubo unha, nesa primeira liña de axudas, perdón, nesa primeira liña de axudas, o proxecto foi aprobado, pero non había financiación para dotar desa cantidade o Concello de Muras. Agora volveu a sair fai un mes, ou 2 meses, non, un mes, por aí. Un mes, a segunda liña, a segunda tanda de subvencións para zonas de transición xusta, que son zonas que están alrededor onde pechou unha central térmica. Temos un proxecto xa feito que costou moito diñeiro, como costan todos os proxectos, e nos volvimos a presentar. E hai un decreto, porque o decreta o alcalde, así funciona a administración, no cal decimos, volves a convocar esta subvención e nos presentamos a isto, pero creo que non lle teño que consultar nada. É algo que viña de antes, xa tiñamos o proxecto e nos presentamos. Pois se non nos ten que consultar nada, vostede está en minoría e corre o riesgo de que pasen estas cousas, porque é un exemplo, pero tamén hai o exemplo de que vostede, por exemplo, firmou un convenio con unha asociación para ceder instalacións do Concello a esa asociación e para poñer a esa asociación os recursos que o Concello poida poñer cando naide sabía nada hasta que vemos o decreto. Por exemplo, eu vexo que hai asociacións de Muras, volvo a repetir que vostede dime que minto, volvo a repetir, non houbo subvención para asociacións de Muras, vostede dice que o ano pasado houbo subvención. As mulleres do rural creo que non tuveron ningunha axuda, os cazadores non tuveron ningunha axuda e a Tila non tuvo ningunha axuda. O ano pasado e este ano non se sabe nin se espera. Entón, está vostede colaborando con outras asociacións que a min pareceme moi ben, pero creo que temos que mirar polas de Muras tamén. Vostede estáse facendo unha publicidade que a min pareceme estupendo, que publicito o Concello de Muras, pero que o primeiro que temos que mirar é polos veciños e polas asociacións de Muras. Eu vexo así. Entón, non me veña ahora a decir que lle bote a que lle pague a unhas asociacións ou unhas facturas de publicidade a Voz de Galicia, por exemplo, ou cuñas de radio, 2.000 e pico euros ou 1.000 e pico euros, cando considero que eses gastos, se os quere facer e son feitos por decreto seu, pois pagues, porque hai facturas dentro dos seus decretos que están aprobadas e ordenados os pagos, pois faiga o mesmo que as outras. Non veña ahora decir que nosotros nos poñemos en compló para que non se paguen as facturas. Conte con nosotros antes e non lle vamos poñer problema ahora do pago. Pero non veña ahora que lle aprobemos o pago de cousas que está facendo vostede. Porque eu creo que cansouse de digamos que criticar esas cousas do seu antecesor e vostede está facendo as cousas basicamente igual. Entón, eu sinto moito, non lle vou entrar tampouco nin a debate de que me falta o respeto, nin de que me diga que son unha mentirosa, nin de que me pregunte se sei ler ou non, porque hasta ahora hasta aí chego. Entón, é volver a empezar co mesmo. Rematou? Sí, sí. Ben, eu non lle falto respeto a vostede. Eu dígolle que ten acceso ao expediente e vostede pode ir á comisión informativa
Eu fago a miña proposta, podelle gustar máis, podelle gustar menos, pero vostede ten voz ali e creo que fala cando vai ás comisións informativas, pero nunca din nada productivo, ni nada constructivo. Entón, as comisións duran 5 minutos, ou menos. Non me veña aquí dicindo vostede, e que nunca se nos dixo nada, non temos ocasión de falar, non nos reunimos, vamos, reunímonos creo que moito, para o que aportan, moito para o que aportan. Respecto ao convenio con Ecos do Sur e das asociacións de Muras. Ecos do Sur é unha entidade sin ánimo de lucro que colabora, que ten unha subvención da Xunta de Galicia de Política Social. Hai un programa que é Hábitat Rural, si se refire a ese convenio, porque fala e tampouco fala e deixa así todo, é moi vago. E a min gustame falar, poñerlle nome ás cousas. Ben, Ecos do Sur solicitounos un espacio porque ten solicitude do Bar de Santi, solicitude do Chiringuito, e non sei se hai algún bar máis, donde vai a traer xente a facer prácticas de hostelería. Esa é a demanda que temos no Concello. Entonces, nos pediron, xa que en Muras non hai espacio para quedarse a dormir xente, un espacio onde poder dormir. E ese é o convenio que fixo o Concello. O Concello nin pon cartos nin quita. O coste que ten, a electricidade e a auga que se gastará na Casa de Rouco con esta xente que se quede. Entonces, eu creo que é importante matizar eso. As asociacións de Muras, creo que a Tila, non sei se o ano pasado tivemos impugnados os orzamentos. O ano anterior, creo que, non quero mentir, pero que o Concello lle deu 4.000 euros a Tila. O ano pasado, na festa que celebraron na Veiga, o Concello colaborou. Creo que había unha ambulancia ali que apagou o Concello. Este alcalde, por decreto, sí, por decreto, xa que me dice decreto, entonces, bueno, eso de que non colaboramos coas asociacións, digo yo por Atila, porque vostede ten unha implicación persoal en Atila, e entonces deixo yo, é dicir, non colaboraríamos o ano pasado con diñeiro... Eu creo que o problema que hai en que non se colabore cas asociacións é por ese tipo de comentario que acaba de facer vostede. Porque para vostede hai veciños de primeira e veciños de segunda, inda que diga o contrario. E se quere poñelle exemplos. Non pode, ou non debería, pode facer o que queira que país o alcalde, pero non debería mezclar allos con cebolas, porque a que está aquí sentada son eu. A miña implicación con Atila é unha socia máis. É a implicación que teño. O problema que ten vostede sabe cal é? Que toda persona que está ao meu arredor, a vostede parece que lle produce repelús. Eso é o que pasa. Últimamente non sei que pasa con esas historias. Porque non é só a Tila, Podo acabar. Entón, non vou entrar máis en comentarios. Pode acabar. Bueno, pode falar que aquí ninguén lle coarta a súa liberdade de expresión e pode dicir o que considere. Caso asociacións. Con Atila nos colaboramos. E colaboramos o ano pasado cando organizaron a festa que celebran todos os meses de agosto. As asociacións de cazadores, quero lembrar, non tiveron axuda económica. A Asociación de Cazadores de Muras están utilizando un espacio que é municipal, donde o ano pasado se gastaron 5.000 euros en arranxarlles o aparcamento. Vai a preguntar por aí adiante cantas asociacións reciben tanto diñeiro. Arranxáronselles os baños. É unha instancia municipal, pero uso exclusivo polos cazadores, que me parece ben que teñan ese espacio e que esteñan as mellores condicións. Pero iso costa diñeiro, e o diñeiro ten que pagar o Concello. Asociación de Caza da Balsa. Creo que se fixe unha reforma no local que están usando eles casi de maneira exclusiva, que supuxeron moitos cartos. A do Viveiró, máis do mesmo. Utilizan unha escola municipal onde se fixeron reformas porque os cazadores o solicitaron. Entón non me veña a decir a min que este alcalde non se preocupa polas asociacións. Non se preocupa. Eso é mentira. E contar aquí medias verdades, ou a verdade que vostede lle interesa. Porque o que lle estou dicindo eu consta, e consta en facturas, e consta en obras feitas. Gústelle, non lle guste. Respecto ás facturas, vostede faga o que considere. Xa o fixo, ben, pero me gustaría
que quedara claro, é dicir, as facturas non se pagan porque o goberno no Concello de Muras está sometido a unha chantaxe e o PSOE e o PP non se poñen de acordo para presentar unha moción de censura, buscar unha candidata para ser alcaldesa, presentarse, vir aquí e facer vostedes o traballo. Es que vamos, máis fácil. Claro, é que me parece absurdo isto que me está dicindo, que se vaya o alcalde. A mí os veciños non me dixeron que me fora, o contrario. Ben, xa tuvo palabra dabondo, non? Ben. Sí. Non, hoxe estuvo tranquila, é verdad. Como ben decides, as comisións informativas supostamente son informativas, pero aquí chega vostede, léenos 2 líneas de que se vai tratar. Queredes algo para decir? Decimos que non, porque non nos dá tempo ni a ler os expedientes. Eu falo por min. Temos ahora o fin de semana, como quen dice, algo máis para estudialo e para velo. Pero tamén nas comisións tamén se piden cousas. Eu, vou non decir para que a xente sepa que tipo de alcalde temos. Na comisión, unha das concelleiras pideu que se atrasara este pleno por motivos xustificados, e creo que estivemos de acordo, todos os que estábamos, e que sepa a xente que nas comisións informativas falta o meu compañeiro Damián e Cristina. Non están. Entón, eu falei con o meu compañeiro Damián, non tiña problema. Non sei o que contestou Cristina, pero nun principio non había problema para cambiar o pleno. Pero eu creo que conozco ben o alcalde que temos, e como sabía que a nosa concelleira iba a faltar, iba a usar iso para sacar adiante o pago das facturas. Entón, creo que lle saleu mala xogada e hoxe quedouse un pouco desencaixado a vela aquí. Sinto dicilo así, pero creo que somos ahora 4 na oposición que vemos o que hai e sodes 3 gobernando que vades un pouco a, non sei, a zancadas, pero sempre tropezando. Como dice a portavoz do PSOE, séntese con nós, explíquenos as cousas que quere levar a pleno, si quere que a apoyemos. Pondremos as nosas condicións e as hai que poñer. Eu creo que puxe unha condición, só unha, e o resto das facturas pagaránse. Pero creo que bota a culpa á oposición de non apoiar iso. Pero creo por sacar unha sola factura dese listado, o resto da xente pode pagar. Pero que vexa a xente como manipula o alcalde, a oposición, e como aproveita pois que falte unha persona da oposición para beneficiarse el. Ben, pareceme feo isto que está facendo aquí vostede, porque non ten toda a información. É dicir, a portavoz do Partido Socialista o venres dixo si se podía trasladar a outro día o pleno ordinario, e, sí que dixeron que non tiña ningún problema. Os plenos están establecidos nunhas datas prefixadas e ten que ser unha causa de forza maior para cambialas, entendo eu, ou ten que existir un acordo. Eu, o sábado e o domingo, falei coas compañeiras, o domingo incluso falei con Silvia, e hai unha situación, cuestións que non só afectan a parte política que estamos aquí, senón funcionarios e funcionarias que imposibilitaban o cambio do pleno. E esa foi eu creo que che enviei unha mensaxe e che dixen, non entrei en detalles, pero che comentei que non se podía cambiar o pleno. E aí, non sei se Silvia queres comentar algo a respecto disto. Eu falei contigo e había unhas cuestións de forza maior que imposibilitaba o cambio de pleno. Me parece que é importante que quede isto claro. Non foi unha cuestión do alcalde, inda que vostede me diga a min, non sei... É que non sei se nos conocemos ou nos deixamos de conocer. Eu conozco desde fai 4 anos, eu nunca tive relación con vostede. Sí, sei que é Eugenia Requeijo, pero nada máis. E que milita en el Partido Popular, pero conocernos, no. Eu
de tratarte aquí, de tratarte no Concello, conózcote perfectamente. Iso Creo teño que moi nunca claro. tivemos relación, Eugenia. Creo como para ti. que te apoyamos nos primeiros anos, e o anterior portavoz creo que te apoyou e saleulle mal. Bueno, non vamos a entrar en esas cosas. No, bueno, porque eso... pois entonces para que dices En fin. cousas que non teñen sentido? Unha cousa, eu quería dicir unha cousa. A mí me parece feo sacar esas conclusións e facelas públicas, porque, bueno, ademais Manuel casualmente foi unha das persoas que estaba máis implicadas en que se puidera cambiar ese pleno. Entón, me parece feo sacar esas conclusións e me parece que así é difícil chegar a acordos. E despois, simplemente, quería facer, Eugenia, non sei, bueno, igual é unha pregunta, non entendo, si o motivo de non pagar esa factura que dis, eu non sei nin de quen son as siglas, é simplemente que pertenzan a un partido político, porque eu agora mesmo estou contratando cousas e mirando cousas e non miro se a empresa que contrato, pois a empresa que levou a cabo os obradoiros no colexio, para a Feira do Podro, para o que sexa, non miro se as siglas son do Partido Popular, do PSOE ou do Bloque Nacionalista Galego, miro que den un servicio adecuado. Entonces, excluir unha factura por unhas siglas me parece unha xustificación que ten tela, porque se me dices non está o traballo feito, está mal executado, é que non sei nin que siglas son. Pero me parece que, ojo, sinceramente. Entón, bueno, solamente quería decir iso. Vale, ben, con isto damos por rematado o pleno e nada, ata o seguinte. Gracias.